Programa ofrecido por... Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde os estudios centrais de Canarias Baixas en Ribadumia. Iniciamos unha nova edición do programa Falemos e hoxe analizaremos dous concellos e un área sanitaria. O concello de Lousame, co portavoz do Partido Socialista, Juan José Prego, que recolleu esta responsabilidade e este cargo no mes de decembro do ano pasado por a cese ou a renuncia, mellor dito, da anterior candidata e portavoz socialista. Nos contará todos os motivos e cales son os seus proxectos para toda esta legislatura, o que nos queda de legislatura, 2 anos e pico. Estaremos tamén co portavoz do Partido Socialista no Concello de Ribadumia, con Javier Mougán. Moito de actualidade que ten este concello e vimos hoxe a analizalo co portavoz socialista, con Javier Mougán. E a primeira entrevista e o primeiro análisis, a primeira conversa, vai sobre a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Con quen? Co seu xerente, co xerente da área sanitaria, con José Flores. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, que tal? Gracias. Bueno, como podemos decir que está, desde o punto de vista de situación, de xestión, de saúde incluso, e de forza ou de xestión a área sanitaria, señor Flores? Bueno, como pode ser que fagamos ese análisis? Bueno, pois penso que sempre, dentro do punto de vista que me caracteriza un pouco da forma de ver tanto a miña vida particular como profesional, penso que temos que ser optimistas en canto á situación. Lóxicamente, despois imagino que falaremos de moitos máis temas, moito máis polo miúdo en canto a número, sobre todo, de profesionais que un pouco que temos sempre todos os que xestionamos a sanidade pública, sobre todo, tamén sanidade privada, pero a nivel España, a nivel galego, por suposto, a nivel desta área sanitaria. Pero con optimismo, me refiro, dende que me incorporei aquí, a verdade é que as cousas van mellorando, efectivamente que era un dos obxectivos que tiñamos encomendados a miña chegada, e sí que temos mellorado dende ese ano, pouco a pouco, porque evidentemente sanidade é un tema maior, é un tema que hai que facelo de forma ordenada, hai un tema que é moi serio, estamos xestionando moitas vidas, moita saúde de moitas persoas, que é o noso obxectivo. Bueno, por eso digo que a forma de velo é optimista, pero evidentemente temos todavía moito que camiñar, non?
o mellor ano, digamos, os mellores datos son do ano 19 e a pandemia cambia todo dende o punto de vista tanto de prestación de servicios como tamén de demanda de servicios? Sí, sin dúbida. Nos, desde a pandemia, pero é unha forma de salir da sociedade, non, desa pandemia. Facemos relación moitas veces que non solamente en sanidade, está a orden do día, pois a situación na que nos deixou a pandemia, a sociedade, en este caso galega, como vivimos as situacións de estrés que antes eran vividas dunha maneira diferente a da hora, está clarísimo, está analizado, e lóxicamente a sanidade, e por suposto a sanidade pública, non pode estar a marxe desa situación. Lóxicamente a xente máis demandante, a xente ten tamén unha necesidade dunha maior inmediatez que tiña antes. E todo eso, bueno, evidentemente temos que xestionar os servizos públicos como podemos, cos recursos dos que dispoñemos, que ao final salen dos nosos impostos, efectivamente están aí para dar saída a toda esta demanda. É verdade que tiñamos unha situación que perdemos, de alguma maneira, que falar que perdemos, que deixamos de facer, ou se fixo moito menos durante os anos que duraron a pandemia, por motivos que xa se analizaron moitas veces, aínda que non deixamos atrás todas aquelas persoas que urxentemente ou con procesos de maior calado ou de maior inmediatez se seguiron facendo, pero é verdade que se pospuxeron moitos actos, tanto cirúrxicos, como de consultas, como de probas, a esa recuperación despois do final da pandemia. Todo eso, evidentemente, acarrea un lastre, porque non se pode negar de outra maneira, de unha recuperación de uns cantos anos, de moitos meses, de pouca actividade ou de unha disminución da actividade. Para que todos os que nos están vendo hoxe nesta noite poidan entender dunha forma máis clara calquer situación de cada ano, de un ano normal, este ano 24 que acabamos de rematar prácticamente, nos sabemos e temos medido todos aqueles momentos nos que hai unha disminución da actividade, porque os profesionais evidentemente tamén teñen os seus dereitos de vacacións, teñen os seus dereitos tamén de días de libre disposición, etc. Coincidindo con unha ponte que todos coñecemos, pois a xente colle os seus días de libre disposición e aí hai unha disminución da actividade, que iramos ou non que iramos, non? E iso sí que é verdade que nas gráficas que nos estamos a medir, a seguir, de como vamos ao longo do ano para rematar con esos números que nos poñen de obxectivos os nosos pacientes e que son os que nos queremos conseguir, sí que vemos esa influencia. Por lo tanto, cando non vai a pasar máis, cando estamos 2 anos que nos vemos sometidos a unha situación que non coñecíamos e que nos temos que dedicar a salvar as vidas de unha situación que parecía que iba a rematar ca humanidade e que ao final, bueno, aquí estamos, non? Bueno, vostede leva moitos anos, ven do 061 de urxencias médicas e xerente da área dende outubro do 22, non? Dende agosto do 22. Agosto, non outubro, sí. Agosto do 22. Sí. Bueno, como atopa nese momento, fai un par de aniños, como atopa, digamos, que a área sanitaria, aínda que aquí falamos de medicina e me gustaría que, lóxicamente, a parte da provincia que nos toca, que a área sanitaria de Santiago e o Barbanza, con Muros Noia, que tamén entra dentro da área sanitaria de Santiago, que nos sirva tamén como reflexión. Pero como está a área sanitaria de Pontevedra a nivel de dotacións? De PACs, de centros médicos, de persoal, como pode definir un pouquiño isto para que nos entendamos todos? Bueno, era unha situación que eu ben coñecía, porque tamén, como ben sabes, viña de ser o xerente do Servizo Galego de Saúde durante os anos de pandemia, polo cual algo me chegaba, non? Algo me chegaba, o digo un pouco con ese espírito de que é verdade que, bueno, é a miña área sanitaria, como digo, aquí me formei, aquí fixen os meus anos de residencia, aquí traballei moitos anos, de feito a miña plaza no 061 ao que facía referencia sigue estando aquí en Pontevedra. Entón, xa coñecía un pouco da situación. E o que me atopo chegar aquí, realmente, bueno, vou a ser sincero como é a miña forma sempre, realmente incluso excedía un pouco o que eu sabía de que estaba a acontecer aquí. É verdade que tiñamos un persoal moi enfadado, o sea, un persoal no que eu sempre conto a anécdota de que eu chego en agosto, lóxicamente hasta que fas o teu equipo que te axude a gobernar esta área, tardas un tempo, que son os prazos lóxicos da administración. Non é un bo mes para chegar, porque encima, como ben decías, tiñamos pois hasta dos 9 PACs, moitas veces 4 PACs sin cubrir con médico, é dicir, tiñamos a disposición de enfermeiros, pero non tiñamos os médicos nesos PACs porque había unha situación de enfado que levara a que, bueno, estábamos nesa situación, moitos médicos non querían traballar nesta área sanitaria. Despois tamén había un AIT, é dicir, un porcentaxe de baixas
incapacidade temporal tamén moi elevado, imagino que por motivos de estrés, de burnout que se está a falar tanto de burnout, perdón, que se está a falar tanto nestes tempos, e bueno, tivemos que ter un grado de convencemento importante. A miña primeira visita foi ao Centro de Saúde de Sanxenxo, sempre digo, a poucos días de incorporarme. Sanxenxo, que como ben sabedes tamén incrementa a súa poboación multiplicado por 6 neses meses de verán, estaban nese momento 2 médicos traballando, non? Con moitas dificultades para cubrir o PAC. Dos 9 médicos que están en plantilla, solamente nese día que eu fun a visitarlo estaban 2, polo tanto, bueno, imagínate a situación na que nos atopamos. Bueno, a partir de aí empezamos un traballo de día a día, de moitas horas de dedicación, no que fomos convencendo os nosos profesionais de que podía haber un cambio, de que queríamos volver a ser área sanitaria que xa fóramos noutros momentos, de que tiñamos que aportar entre todos, porque bueno, eu podo traer ideas ou podo ter unha certa marxen a hora de contratación, a hora de incrementar plantillas, pero bueno, todo o mundo ten que aportar, que así, isto vai de personas, non? É sempre as institucións, e sobre todo unha institución tan grande como pode ser o Servizo Galego de Saúde, a nosa área, que son en total máis de 6.000 traballadores entre primaria, hospital, de todas as categorías, todos temos que participar, porque, insisto, as empresas, bueno, isto é público, pero é unha empresa, ao final de moitos profesionales, fanse con personas, se as personas non responden á chamada ou as ideas que pode ter un xestor, neste caso, como pode ser o meu papel, as cousas non funcionan. Claro. E ademais sempre se entende que a profesión sanitaria de enfermeiros, médicos, ATS, etc., ten que ser de moita vocación 24 horas, non? É dicir que isto non é unha ferretería que abre ás 9 da mañá e cerra ás 2, non? Efectivamente, despois é eso, que os profesionais estaban totalmente entregados, me refiro ao seu traballo, inda que había menos dos que tiñamos que ter, pero sí que é verdade que, bueno, as horas eran interminables, incluso agora, porque moitas veces, incluso falando con xente da calle que o mellor non coñece tanto as partes máis internas da nosa organización, se dice, bueno, é que pola tarde, bueno, eu sempre lles invito a xente, calquer momento de tarde que se poden pasar polos nosos hospitais, por exemplo, por decir un exemplo, van a topar todos os quirófanos traballando, van a topar os nosos profesionales. Outro día ainda un amigo me decía, estuve ali pola tarde no hospital provincial, estaba cheo de xente. Bueno, é verdade, traballan arreo, non hai nada máis que pedir, estánse a facer, inda que falábamos desos números do ano 19, estánse a facer moita máis actividade, por exemplo, no 24, e inda así imos a rematar con uns números peores que o ano 19. Son moi bons números que xa se publicarán no momento que o Ministerio Público de todas as comunidades, pero aínda así fixemos moita máis actividade, fixose moita máis prioridade moita máis procesos oncolóxicos. É verdade que hai máis patoloxía, seguramente, hai moita máis poboación, a poboación tamén envellece moito máis, hai moitos máis pacientes crónicos, polo tanto, bueno, somos cunha vida media máis longa, e todo eso influye en que cada vez temos que atender a máis xente, máis tempo, que está moi ben, e de máis procesos. E digamos que os centros de saúde, o primeiro centro, o que está no pobo, o que está no concello pequeno, con falta de personal ou con falta de médicos, ou polo menos con falta temporal ou casuística ou que sea. Como está a reposición, como está, digamos que, o tema personal de contratación de novos médicos, de novos servicios, para que se poidan atender e que haxa, digamos que, bueno, un pouquiño máis de tranquilidade na poboación, porque de vez en cando pois salta no Concello de, se solicita, se reivindica que falta médico, falta pediatra, falta. Sí, pois non che vou a contar outra cousa que non comentases tú na propia pregunta, non? Non estamos ben, é verdad que estamos en ese aspecto, estamos mal. Estamos mal, como eu sempre digo, porque non temos ningún médico na casa esperando a ser chamado. Esa é a situación. É unha situación ideal que de alguna maneira pódese ver, porque non hai ninguén como antes sempre había, que estábamos chamando para contratos cortos ou de días ou de así. Ahora mismo todo o mundo que quere traballar ten contratos de longa duración, sean plazas en propiedade, sean interinidades, sean, es decir, teñen un contrato de longa duración no que van a estar toda a vida mentre se les queiran, non? E é verdade que non temos a ninguén na casa esperando a ser chamado. Entonces, como comenta, sobre todo nos centros pequenos, temos unha dificultade enorme de coberturas das vacacións ou vendo unha baixa ou de calquer outro problema que poida ter, sobre todo o médico de familia
familia ou ben o pediatra de atención primaria por esta situación. Como estamos a cubrir? Bueno, evidentemente estamos a cubrir cabo a vontade tamén do resto dos profesionais, é verdade. Por exemplo, alguén que teña a súa plaza pola mañán nun centro de saúde e que pase consulta pola mañán, a veces pola tarde prolonga a súa xornada noutro centro ou no propio centro facendo pois a consulta do profesional que en ese momento está ausente, porque non temos moita outra solución en canto a atención primaria, xa digo, de médicos de familia e de pediatras. É un mal no que vimos falando desde fai moito tempo, no que temos esa necesidade de especialistas de medicina familiar e comunitaria e tamén de pediatras que queiran traballar en primaria e que de todas as comunidades. Digo porque unha anécdota cando eu estaba de xerente do Sergas e tiñamos cada miércoles esas reunións do Consello Interterritorial entre os que éramos conselleiros e xerentes dos servicios galegos, en este caso do Servicio de Saúde de cada comunidade, sempre salía este tema de forma reiterada, independentemente de colores políticos, como digo eu, sempre decía a todo o mundo que alguén nos diga onde tedes os médicos de familia, porque o mismo que nos decían aquí, oye, os médicos de familia marchan de Galicia, pois se pasaba o consejero extremeño, ou de Madrid, ou de Cataluña, non? Claro, porque non é o mesmo traballar en Villagarcía ou en Pontevedra que traballar, non sei, no rural, non? En Cuntis ou en Moraña ou... A hora de ser atractivo, te refieres. Claro. Pero os salarios, digamos que, para desmitificar un mito, os salarios para os profesionales teñen moita diferencia en Galicia ou en España con respecto a outros países europeos? Bueno, con respecto a outros países europeos, seguro que sí, non? É dicir, sí que temos esas referencias, hai países europeos non que sempre nos dicen, bueno, hai algún médico que se foi a traballar a Suecia ou a Suiza e gana máis, non? Bueno, pero por unha especialidade ou por algo, unha cosa é un caso concreto, que haya un fichaje, digamos, porque ten moita valía ou porque ten moito nombre, e outra cousa é porque realmente, digamos que o servicio básico de enfermería, de ATS ou de eso, ou de un fisioterapeuta, vai a cobrar un 30 ou un 40% máis en, non sei, en Francia. Claro, eso ocurre. Tamén hai que ver outra serie de factores, non? Vivir en España ou vivir, por exemplo, en Galicia seguramente seña máis baratos, aí eu non son economista, seguramente habería que analizar moitos máis factores, pero o que ocurre, como ben dís, sí que é verdade que se cobra máis en outros países, eso é unha cousa transparente e que está aí. Xa digo, habería que analizar eso, o nivel de vida que ten cada país, sobre todo cada cidade, bueno, eso habería que estudalo. Despois, con respecto ao resto de comunidades, Galicia está dentro das primeiras comunidades en canto a remuneración, pero bueno, eu que son médico tamén de formación e profesión, e ainda que neste momento estou facendo de xestor, non vou a ser precisamente o que non defenda que deberíamos de ter un sueldo maior, evidentemente, claro que sí. Claro. Recollo unha noticia que hoxe publica o Faro de Vigo e donde titula que os médicos de fora da Unión Europea colexiados en Galicia se triplicaron nos últimos 2 anos. Principalmente os doutores extracomunitarios que se visan para exercer na comunidade foron 344 desde 2023 e incluye os países de Venezuela, Colombia e Cuba, que son os maiores exportadores de titulacións. Pero tamén o Colexio, o Consello Galego de Colexios Médicos, reunido coa Consellería de Sanidade, para pedir que os titulados extracomunitarios que convaliden aquí o títulos en Galicia realicen o MIR. Entón, como se está levando esta situación, señor Flores? Bueno, a ver, é unha situación que, igual que comentamos outras, nos afecta, eu penso tamén que iso hai que transmitilo, nos afecta a Galicia, pero nos afecta tamén ao resto das comunidades autónomas. Leía non fai moito que tiña Castilla e León cerca de 200 profesionais nesta situación. É unha situación na que, de alguna forma, penso que a forma de afrontalo non é de forma comunitaria, non é de forma local, sino que sería a nivel estatal, non? Hai que darles unha saída. É verdade que cando temos suficientes médicos con unha formación adecuada, o lóxico que ocurra é que son eles os que traballen o que nos den servizo, pero en situacións na que acabamos de describir, na que hai unha carencia de médicos, hasta onde chegamos cos médicos titulados que teñen a súa especialidade vía MIR de forma arreglada, tiramos, e a partir de aí, pois temos que seguir. E eu penso que é verdade que sempre que estes médicos que se incorporaron a traballar en Galicia recentemente por esta situación que acabamos de describir, sempre teñen unha supervisión inicial en canto a, oye, eles veñen co seu título homologado
formado de médico, iso sí, que quede tamén claro que a poboación está atendida por un médico, e despois están moitas veces, a maior parte das veces, pendientes de que o Ministerio lles homologue o seu título de especialista, que teñan diferentes títulos de especialista dos seus países. Nese tránsito, que a veces é un tempo demasiado longo, que chega a ser hasta os 3 anos desde que les chegan e o solicitan, nese tránsito eles tamén teñen que traballar, piden traballo, e insisto, unha vez que rematamos as listaxes dos médicos que son especialistas por vía MIR, aí empezamos a traballar con estos médicos que xa teñen o teu título recoñecido, pero están pendientes de que se recoñeza a súa especialidade aquí en España, non? Posiblemente unha pregunta que non lle gustará contestar. Como nos comportamos os pacientes? Somos demasiado exigentes, sin chegar á violencia, que tamén me gustaría que falara dela, non? Sí. Que de as agresións a sanitarios, pero demandamos unha urxencia por unha 10ª de grado de temperatura ou de fiebre ou por un catarro ou por unha cuestión tan demasiado leve? Bueno, quizá, a ver, me gustaría, contestarei despois directamente, pero digo, quizá me gustaría introducilo con que tamén temos unha responsabilidade de educación sanitaria. É verdade que, lóxicamente, non se lle pode pedir a alguén que non seña sanitario, que a veces o falamos entre compañeiros, que saiba exactamente como son as reglas de xogo en canto á sanidade. Bueno, para iso están os profesionais, para iso, cando chegamos a un servizo de urxencias, cando chegamos ao noso médico de familia, ao noso PAC, hai un profesional ali, seña unha enfermeira, seña un médico, que nos saberá decir se o que nos entendemos como unha urxencia é tal urxencia ou se pode demorarse a súa asistencia. E iso sí, aí vamos ao tema de que temos que respetar a decisión dos profesionais. Os profesionais, en este caso da sanidade, somos os que temos os estudos. Eu digo moitas veces en conversas con amigos, a min que me gusta moito, por exemplo, o tema dos coches, pero non entendo nada de mecánica, pero eu non chego ao meu mecánico e lle digo, no, eu penso que é mellor que lle cambies unha bujía ou que, porque non teño nin idea. Entonces, a veces sí que nos sentimos un pouco comprometidos, ofendidos, xa ni sin chegar, por suposto, a agresión, cando dubidamos ou cando os pacientes dubidan do criterio que ten o profesional que seña un médico de calquera especialidade ou seña un enfermeiro de calquera especialidade. Oye, pues evidentemente nos podemos confundir, como se pode confundir todo o mundo, porque detrás dos profesionais hai personas, pero de inicio hai que esperar e entender que esa é a resposta correcta. Por eso moitas veces esa demanda tan intensa é máis por este motivo que quizá polos números. Tamén é verdade, bueno, un pouco do que decía antes ao principio da conversa que mantiñamos, que a crispación social na que nos vemos inmerso tras a pandemia, que, insisto, vai para todos os lados, e tamén para os centros sanitarios. Eso é. Entonces, bueno, fai que se demande moito máis, con moita máis inmediatez, a xente ten menos paciencia, entonces, bueno, pois é verdade que de alguna maneira hai unha obriga pola nosa parte, volvendo ao principio desta resposta, de educar a poboación en canto, oye, isto é o que é urxente e isto é o que non. Temos aí un sistema que se puxo xa fai anos nos centros de saúde que forma parte desta educación e que tamén costa que a poboación o entenda. E é o tema de a clasificación da demanda da xente que chega aos centros de saúde, que é un programa que manexan os PSXs, que son os que están á entrada, cos que primeiro temos os contactos, os que lles vamos a pedir a cita, e ese programa que o fixeron sanitarios, médicos e enfermeiras, polo tanto ten un respaldo sanitario, para utilizar por non sanitarios, e ten unha resposta automática en cousas menores. Eu, por exemplo, podo chegar ao meu centro de saúde é dicir que teño unha dor nun xeonllo e que quero que me vexa o meu médico, e unha vez que eso se mete nese programa xa me vai arroxar unha resposta, que pode ser que me vexa o médico dentro de 2 días, ou que me vexa a enfermeira primeiro, ou que me vexa outro profesional como pode ser o fisioterapeuta. E iso, bueno, tamén a poboación ten que irse afacendo a que esa é unha resposta válida, que é unha resposta que non nos deberíamos de saltar, porque entonces nos estamos saltando a prioridade dos pacientes que realmente esteñan graves, non? E, bueno, con todo eso temos que ir pouquiño a pouco traballando, entendendo que os profesionais que están facendo todo o ben que o podemos facer, que é moito, é ben. Eu penso que os profesionais están moi ben formados na nosa sanidade galega, que temos un bo sistema. E, bueno, hai que melloralo, como che decía, hai moito que camiñar, hai moito todavía que tratar de ir cambiando este sistema. E, sobre todo, a atención primaria, que quizá o grosso da nosa conversa, sí que ten que ter unha transformación importante. Sabemos os problemas, xa a marxe do que é a falla de profesionais, hai que poñer solucións valientes, hai que entre todos, insisto, poboación, sanitarios, chegar a un consenso de forma de traballar diferente, recordando un pouco o que había fai moitos anos, que os que xa temos unhos anos recordaremos, non que nos fiábamos do noso médico,
O médico xestionaba as súas axendas de maneira que... Non é só unha cuestión de cartos, non? De Non é presupuesto. só cuestión de cartos, efectivamente, sino moitas veces, eu digo constantemente nas reunións, é cuestión de organizar ben os recursos que temos. Os recursos, se nos poñemos a analizar cantos recursos temos, seguramente señan suficientes. E eu vexo na miña experiencia de gestión en diferentes servizos que a veces servizos mal organizados o que veñen a pedir sempre, incluso polos seus responsables ou mandos intermedios, é máis personas que ao final xeneran moito máis caos, porque se tú non eres capaz de organizar a 10 personas cando teñas 20, vas a ter un caos multiplicado por 2. Claro, e todos queremos tener un helicóptero á porta e un gran hospital, non? Efectivamente, e iso non é posible. E decías antes unha cousa que me olvidei de comentar, falando deso, que tamén os profesionais necesitan unha cierta casuística, senón tampouco é atractivo para eles. A parte de que non consiguen o expertise necesario para tratarnos ben, non ten sentido que teñamos profesionais atendendo 3 pacientes ao día, como en algún caso se pretende. Non hai, eu que sei, pediatra en atención primaria en tal pobo, xa é que ao mellor ali hai 4 nenos, e non, o pediatra non vai querer ir e tampouco vai a conseguir a suficiente experiencia. Por que a sanidade é tan fácil de politizar, tan fácil de usar en manifestacións, en criticar que se está privatizando? Se está privatizando a sanidade en Galicia? Na súa área, señor Flores? Eu deso digo rotundamente non. É a miña trayectoria que desde o 17 volvín outra vez a subirme ao carro da xestión, ao revés, estamos indo hacia unha sanidade cada vez máis pública. Bueno, só hai que ver os cartos que nos estamos a gastar, non solamente nos edificios, que é o que se ve, estamos a construir ese Montecelo que está ahora mismo, a marxe dos centros de saúde que están incluso nesta propia comarca na que estamos hoxe, pero bueno, falando así do gran proxecto de Pontevedra en canto a edificios, que ese hospital, Montecelo, son un montón de cartos, pero non solamente son os cartos que se gastan no edificio, sino a dotación en canto a equipamento que íbamos a ter aí. Temos un montón de equipamento que costa moitos millóns de cartos que van a ser para a sanidade pública, con mayúsculas. Temos un montón de cartos que vamos a gastar para incrementar as plantillas en canto a recursos humanos, esas plantillas imposibles, porque non temos disponibilidade nas listas, pero que aínda así seguindo sendo atractivos e sigue vindo a xente para traballar connosco. E, bueno, todos son cartos públicos destinados ao servizo público. É todo público. Evidentemente, bueno, sempre seguimos tendo pois algunha colaboración, lóxicamente privada, pero que é lóxica, que nos apoian, insisto, co que nos, ao final, podemos apoiarnos en eles, pero o grosísimo da sanidade pública. Señor Flores, nos quedan 5 minutiños e nos pasamos un poquinho de tempo, pero me gustaría que polo menos definira ou relacionara ou citara a modo de titular, aínda que sean os principales proxectos e iniciativas que teñen en marcha desde a área sanitaria e como vostede ao frente. Vale, bueno, podíamos resumilos, hombre, por orden. Bueno, e antes sí, que acaba de citar, para que lle dé tempo un pouco a facer un resumen, acaba de citar, lóxicamente, o Gran Montecelo. Como están as obras, a modo de fase, e cando está previsto que empece a entrar en funcionamento? Bueno, ese é probablemente o primeiro proxecto. Por orden de inversións, por orden de que a xente o que estamos a esperar desde fai moitos anos ese novo hospital, entón xa falamos dese punto como primeiro, tamén poñemos ao día a situación. Está indo todo en marcha, bueno, satisfactoriamente ben, contamos tel rematado que a obra, para que a xente nos entenda, o edificio que se remate a construción a mediados deste ano, no mes de xullo, agosto, contamos con ese prazo, e penso que se vai a cumprir. A marxe do edificio estamos xa dotando de moitos equipamentos, xa estemos ali instalados no propio edificio, pois os aceleradores, medicina nuclear, radiofísica, a sala de hemodinámica, TACs, resonancias, xa están instalados dentro da obra, inda que por fora non se poden apreciar, lóxicamente, pero xa están físicamente ali. Estamos recibindo lámparas de quirófano, estamos recibindo moito do equipamento que xa estamos a licitar. Esta semana estábamos, por exemplo, cos ecogógrafos que están a chegar. Hai moito equipamento que xa, inda que a xente vexa que está a obra funcionando todavía, e ten que ser así, xa chegou. Entonces, para cando chegue o momento de abrir, poder todo equipado. A partir de mitade deste ano de xullo, como decíamos, agosto, que se remate a obra, bueno, pasa o período de certificacións lóxico, que a idea de poder trasladarnos na primeira metade do ano 26. Antes queremos empezar a facer cousas, non? E queremos empezar que os aceleradores, que a radiofísica, que a xente que ten que ir agora a Vigo, que ten os seus cancros e que ten que irse a tratar, non teña que desplazarse, e canto antes, independente do hospital, comenzaremos a traballar xa con ese búnker, que si podedes ver a obra desde fora, bueno, pues está colindante ao edificio, que ten conexión interior, pero que si vamos a poder plantexar un inicio xa aínda que o edificio non este funcionando completo, non? Sí. Algúnas das outras proxectos ou iniciativas?
O outro proxecto, como non pode ser de outra maneira, ten que ser a atención primaria, o que falaba contigo antes. Claro. Temos que ser realista en algún momento. Algún centro xa vai empezando a traballar de alguna outra maneira, pero fíjate, por exemplo, un centro como Vila García, que se atreveu a traballar de outra maneira. É verdade que neste momento, bueno, por mor de algún tipo de baixas que temos máis das que nos contábamos, ou cas prazas de tarde, que é outra cosa que me gustaría falar, temos menos médicos dos que deberíamos, pero eles están a traballar con un modelo que, pensado por eles, respaldado por min, como dicen algunhas veces en medios de comunicación, e que, sin embargo, é criticado de alguna maneira pola poboación, incluso polos políticos. E é que, bueno, esa inmediatez non a teñen, pero é verdad que teñen un centro ordeado, de maneira que a xente que traballa nas súas consultas en horario, neste caso de mañán, ten o tempo suficiente para atender a cada un dos que temos cita ese día para ir a que nos atenda o noso médico. Que pasa? Que a xente que ven sin cita tamén quere que atendamos, entonces eles puxeron un dos médicos cada día a atender esa sobredemanda de todo o centro, de maneira que vou sin cita, pero aténdenme igual, e non retraso a cita dos que tiñan cita, de maneira que, bueno, parece en principio un bo sistema. E ainda así, bueno, pois non está, xa che digo, moi ben aceptado polos pacientes, porque dicen que queren ir máis do que lles estamos vendo, porque a demora en canto ti pides unha cita e queres ir ordenadamente maior da esperada, pero, bueno, xa che digo que un pouco en conxunto, educación sanitaria, traballadores, pacientes, teremos que chegar a un acordo e poder traballar tranquilos e ben, con calidade sobre todo. E as novas tecnoloxías, a inteligencia, a telemedicina, de que xeito vai axudar ao sistema sanitario, é dicir, a vostedes, como médicos e a nós como pacientes? Eso é fundamental, xa dixemos que o noso hospital, antes decías o Gran Hospital Montecelo, a mí gusta pouco falar de grande, porque é verdade que estes días estou visitando en algunha ocasión en algún hospital de outros sitios, incluso de fora de España, para coller cousas que nos veñan ben para traer aquí para Galicia, para a nosa área sanitaria, e ideas que señan boas, porque temos moitas que moitas veces son mellores que as dos resto, inda que a veces os galegos temos ese complexo de poder lucir pouco as nosas cousas, inda que nos queremolas moito, non? Entonces, bueno, sí que é verdade que hai hospitales moito máis grandes, as novas tecnoloxías vai a ser algo do que teñamos. Temos que ser un hospital tecnolóxico que nos diferencie do resto dos hospitales, queremos ser referencia para moitos hospitales, non solamente pola construcción, non solamente polo que podemos facer, sino por eso, por tecnoloxía e sobre todo por humanización, que é no que máis imos a traballar. E como está, digamos que, desde o punto de vista de humanización, de contentos, as relacións humanas cos traballadores, esos 6.000 traballadores da área sanitaria? Bueno, deberían de estar mellor. Nos imos a seguir traballando neste camiño. Que ustedes estén contentos tamén é bo para nós, non? Efectivamente, eso, sempre somos unha parella, non? Se está unha parte da parella contenta, o resto tamén. Nos imos a seguir traballando. Temos moitos proxectos de humanización agora funcionando, xa vistes tamén que temos levado, incluso recentemente en canto a inteligencia artificial, varios recoñecementos a nivel nacional, incluso a nivel internacional, de aplicacións de inteligencia artificial creada polos nosos propios profesionais que teñen esas iniciativas. Nos, ao final, solamente lle damos o empurre que necesitan. Imos a seguir traballando en humanización, temos unha reunión que xa inmediata co tema de enfermedades raras en humanización, entonces, bueno, imos a traballar moito nese sentido en canto ás tecnoloxías, claro. Rematamos, se lle parece, coa última reflexión que queira facer. Vostede gusta o deporte e é deportista e se lle ve, pero unha das pandemias ou das pandemias que xeran moitos problemas é a obesidade. Que consello quere deixar? Bueno, a obesidade é unha das enfermedades que está recoñecida agora. Hasta agora tiñamos moitos problemas, penso, tanto pacientes como profesionais en recoñecela como unha enfermedade. Agora non hai ninguna discusión. Pero aparte de o tratamento farmacolóxico, que debemos de facer? Bueno, lóxicamente, o resto creo que o sabemos, outra cousa que señamos capaces ou que iramos facelo, pero, bueno, unha dieta adecuada, por suposto, manter unha vida ordenada en canto ao número de horas de sono, que a veces é difícil de manter, en canto ás horas de comida, comer os alimentos que, evidentemente, todo o mundo sabe que non engordan ou que nos manteñen de forma, bueno, máis xove moito tempo, e que tamén é verdade que envellecemos moito máis tomando determinado tipo de dietas, non solamente por dentro, sino tamén por fora, non? Última reflexión que queira decir sobre o que algo do que dixo ou algo do que non lle preguntei, señor Flores, como peche desta reflexión, deste pase por esta edición de Falemos. Bueno, eu quería facer chegar, sobre todo, xa que me permitides a opción de chegar a través do voso canal, da vosa televisión, primeiro, darvos as grazas por permitirme estar con Borco aquí esta noite. Sinceramente, dar unha mensaxe de tranquilidade, polo menos de calma á poboación. Sí que é verdade que hai moitas cousas por facer,
eso sempre o recoñezo, pero estánse facendo moitas outras. Entonces, bueno, se nos deixades traballar e seguir traballando, seguramente consigamos a sanidade que todos queremos, que todos necesitamos. Moitísimas gracias por compartir este tempo connosco esta noite. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias. E moi boa noite. Moitas gracias por invitarme. Dentro dun instantiño, non se vayan, dentro dun instantiño volvemos despois da publicidade da man dos patrocinadores e recibimos a Javier Mougán, portavoz do Partido Socialista aquí no Concello de Ribadumia, aquí onde nos atopamos, así que non o perdan. Hasta dentro dun instantiño. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Pois de novo estamos con todos vostedes. Lle damos a boa noite e a benvida a Javier Mougán, portavoz do Partido Socialista no Concello de Ribadumia. Benvido, boa noite, como estamos? Moi ben, moitas gracias por a invitación e encantado de estar aquí con vos. Un placer, encantados nós. Como viveu ou como vive o que lle parece hoxe a moción de censura presentada no Concello de Outes por un ex compañeiro ou todavía compañeiro que se pasa co PP e que tumban o tripartito? Bueno, este tipo de cuestións sempre quedan feo e non falan ben da política, pero bueno, eu respeto a grandes rasgos ao que decidan noutros concellos, sobre todo eu, a miña ocupación neste momento é Ribadumia e, bueno, é a provincia de Pontevedra. A un home, a un mozo, a unha persoa xoven como vostede, como ve este panorama de presunta corrupción ou corruptelas ou tramas de corrupción a nivel Estado? A nivel Estado, bueno, primeiro gracias polo de xoven, cada vez menos. A corrupción acompañou a este país durante máis anos dos que debería, sobre todo na época do Partido Popular, con Rajoy e con Aznar, co que viñamos padecendo das políticas tamén daquela época. Bueno, ahora parece que hai un obxectivo que Pedro Sánchez, falase menos das políticas e falase máis de cousas que ni siquiera hai probas. Algúnas cuestións pareceme lamentables. Un dato que é super curioso é que o ministro menos coñecido é o ministro de Economía. Debe ser porque vai ben. Bueno, o Partido Popular non fala do ministro de Economía. Antiguamente falaban de Economía, pois agora falan menos.
falando de economía, como ve vostede ou como valoras a posible condonación que mañán vai a término, digamos que do FLA, das deudas condonar, o de condonar é un verbo que non está ben, porque ao final pagamos todos. Usted, isto como valora? A Xunta dice que non, ou que non sei que. Pero de que en concreto me fala? A condonación da deuda ás comunidades autónomas. Bueno, eu creo que isto que lle corresponde valoralo ás administracións que están negociando nestes momentos. A condonación da deuda, pues, terá, en algúns casos, será justificada. Eu entendo que lle corresponde á Administración do Estado e ás autoridades competentes para facer unha valoración sobre este aspecto. Señor Bogán, vimos a Ribadumia, quedámonos. Vimos a Ribadumia. Supoño que será un territorio máis firme, non? Bueno, máis cercano, por lo menos. Máis cercano. Bueno, Ribadumia, 5.250 habitantes máis ou menos, Partido Popular con maioría absoluta 7 concelleiros, Partido Socialista 3, BNG 1, Somos Ribadumia 1 e Xuntos por Ribadumia 1. Vostede, 3 concelleiros, a primeira vez que se presentaba. Que valoración fai vostede en maio do ano 23? Sí, vai facer 2 anos xa desa data, xa pasou, a verdad, que casi eses 24 meses, e estamos a metade do mandato, prácticamente. Para nós foi, bueno, un pouco agridoce, porque tiñamos expectativas, obviamente, de pelexar pola alcaldía, pero a valoración global foi positiva porque, como ben dixeches, foi o mellor resultado da historia do Partido Socialista de Ribadumia, o que nos fai ser, pois, dunha maneira clara, alternativa de goberno real, xa efectiva a día de hoxe, desde o 2023 a día de hoxe máis, porque xa vimos demostrando, pois, en actividade no Concello que somos capaces de levar cousas, levar propostas, de debater con corrección, de non ser obstruccionistas e de ser unha forza seria. E como está? Como valora ou como ve vostede ou como definiría a situación do Concello de Ribadumia? Bueno, a grandes rasgos, e como dixen, xa casi a metade do mandato, xa podemos facer unha valoración pois, do que é o novo Partido Popular de David Castro, cales son as políticas que está a implementar. A valoración, sobre todo no aspecto económico, pois nos parece que deixa moito que desexar, porque estamos con varios aspectos, o período medio de pago disparado durante todo o ano 2024, por encima do que marca a lei, dos límites que marca a lei. Comezouse o ano así e cerrouse así. E pasamos, ademais, unha situación moi preocupante porque pasamos de 18 días, en moi pouco tempo, no ano 2022, a eses 102 días, que é o último dato que temos publicado e que se pode consultar calquer veciño e veciña no Ministerio de Facenda. Pero, a maiores do período medio de pago, temos pois uns presupostos prorrogados do ano 22, con 2 maiorías absolutas, que é algo incomprensible nun equipo de goberno que teña esa holgura dentro da política municipal, con 8 concelleiros daquela, con 7 agora, e pois é algo que non é habitual, que se prorroguen desa forma os presupostos, os orzamentos, e despois que se leven pois tarde. E despois parece que incluso fan unha emenda aos seus propios orzamentos, porque no ano 24, ano pasado, recentemente, se aproban os orzamentos en xullo, e despois en decembro se leva unha modificación de crédito por valor de 839.000 euros. Iso é unha emenda aos propios orzamentos, é dicir, o equipo de goberno emendase a sí mesmo. E o pleno de fai 2 semanas un pouco de trámite de urxencia para este tema. Sí, bueno, unha urxencia tamén un pouco injustificada. A urxencia ao final veusenos a decir a oposición que era por unha subvención que se ia perder, pero claro, a urxencia estamos falando da conta xeral do 2023. Estamos en febreiro do ano 25. Nos parece un pouco tarde, aparte que se superan todos os límites legais, e de feito hai un prazo legal que é o 31 de outubro do ano seguinte en curso, que se refire ao ano 24, neste caso, para ter presentada a conta xeral. Ao final, incluso se chegou a convocar un pleno de urxencia, por iso un pouco injustificado. A política impositiva, taxas, impostos, como a valora vostede? Bueno, en impostos e taxas é coñecido que somos dos concellos que máis baixos da comarca,
Nos preguntamos nun pleno creo que foi en novembro do 23, o alcalde directamente se tiña pensado subir as taxas. Eu creo que se tiña que haber acometido unha subida progresiva. De todos os xeitos, estamos á espera da decisión que toma o alcalde para ver se vai actualizar os datos en canto a taxas e en canto ao coeficiente para aplicar as partidas do IBI. Pexón, polígono industrial... Bueno, Pexón foi interesante durante este mandato. É unha actuación de dudosa moralidade, podemos decir, que se levou a cabo porque se incrementou, se fixo unha modificación do Pexón en conta ao polígono industrial para aumentar en 3,78% do totalidade do terreo do polígono industrial, cando realmente xa era unha ampliación onde había unha nave, é dicir, estaba funcionando xa unha nave. A modificación do Pexón foi unha modificación que nos dixemos que era ad hoc, é dicir, estaba feita por un motivo en concreto, que era esa nave que xa existía, demasiadas irregularidades no expediente que nos pudemos consultar e, de feito, se ocultou deliberadamente a existencia desa nave no seu momento. Incluso houve actuacións do Seprona, non porque o digamos nós, non porque o diga Javier Mougán ou o Partido Socialista, senón porque houve unha denuncia de Seprona, unha intervención da APLU. Ao final non sabemos cando, porque houve algunha alegación, non sabemos cando volverá a pleno, porque ten que volver a pleno. Nos dixemos o que tiñamos que decir, fomos moi claros, as cousas non se fan así. Situación, valoración de como está o centro, que sería, bueno, Barrantes, o centro urbano, e as parroquias e os lugares, desde o punto de servicios de saneamento, abastecemento de auga, vías, os rurais, etc. Bueno, moi amplo Claro, sí, facemos un conxunto, porque senón non temos tempo para ir detalle por detalle, pero... Bueno, en canto as parroquias e os viais, obviamente, empezan a estar moi deteriorados. Eu vexo que hai unha parálise e perdemos, en certa maneira, 10 anos con estes sucesivos gobernos. En algúns aspectos perdese 10 anos e cada vez as cousas están máis deterioradas. En canto a saneamento, seguimos tendo deficiencias e nos tamén o levamos a pleno. Creo que empezamos con este tema en novembro do 24. En outubro, no pleno prorrogado, o sea, no pleno que se suspendeu o pleno en setembro, levámoslo no de outubro. Siga habendo casas que non teñen acceso a saneamento, e aquí recordamos que, por exemplo, hai un convenio firmado con MEIS para a colaboración de levar o saneamento a esas casas que en zonas limítrofes, e que por parte do equipo de goberno en primeira instancia se nos ocultou. Ese convenio que estaba firmado do 21 aínda non se está levando a cabo por parte de Ribadumia, e máis me consta que a alcaldesa de Meis está intentando chegar a acordos con David Castro para levar a cabo a firma dese convenio, é dicir, o convenio firmado para levar a cabo as obras. E a nivel de infraestructuras, de outras infraestructuras, como poidan ser colexios, como poidan ser, de este tipo, centro de saúde... Sí, en canto a colexios, por exemplo, bueno, aquí temos dous, temos o Centro Rural Agrupado, o CRA de Ribadumia, despois temos o CPI, o Julia Becerra Malvar. Nos levamos unha liña programática no ano 23, que era a creación e a posta a disposición dos terreos necesarios para a Xunta de Galicia e a construción dun novo CPI que creemos necesario para o noso concello. Con todos os respetos, se Vilalonga ten un cole novo, pois nós como concello deberíamos poder telo, ademais que temos os terreos necesarios para poder facelo, e son dentro do casco de Barrantes. Nos levámoslo no programa, e fai pouco, pois ainda puidemos visitar, fai uns días de feito, coa deputada Paloma Castro, máis eu, o cole, onde estuvemos vendo todas as deficiencias que teñen. O CPI de Barrantes, de Ribadumia, o Julio Becerra Malvar, chega a ter problemas de humidades, estáse facendo parche sobre parche, e ademais é un cole que non ten espacio para medrar. Temos que lamentar que os nenos non teñen nin donde facer o recreo, non teñen un patio coberto para disfrutar do recreo cando chove. Nos parece algo lamentable, é dicir, aquí temos que ser máis ambiciosos, hai que reclamar, as competencias son propias da Xunta de Galicia, Ribadumia ten os terreos, e hai que reclamar que unha mellora no CPI, porque os nenos e nenas e os pais tamén, incluso os profesores, porque non teñen moitas veces os sitios onde desenvolver as súas tarefas, pois ben, necesitamos ese
cole novo e deixar de poñer parches. Ademais, nese caso, facer que o poñer os terreos a disposición da Xunta para crear un CPI novo, insisto, dentro de Barrantes tamén, desafogaría a zona onde está agora o Julio Becerra Malvar, que non ten máis para onde medrar, como dixen antes, e necesitamos poñer a disposición ese edificio xa construído do Julio Becerra Malvar a disposición do UMIA, neste caso, para que incrementen as instalacións, para crear lugares para as asociacións distintas asociacións do Concello, e incluso se podría ir máis alá e facer incluso un viveiro de empresas que hoxe en día moita xente necesita traballos telemáticos e demais. Entón, a maiores tamén temos o problema do aparcamento, ainda que agora ca obra da Rúa Condesa, que se fixo co anterior goberno da Diputación, se vai a mellorar, en parte, o aparcadoiro, non é suficiente, porque o casco urbano de Barrantes necesita máis aparcamentos cos que lle pode dar esta obra. Falamos de outras instalacións deportivas, campos de fútbol, outros tipos de instalacións, a piscina municipal, hasta o centro de piragüismo. Temos un paquete de deporte. Bueno, en deporte, primeiro, temos que decir que as axudas que se están a recibir por parte das entidades deportivas aquí en Ribadumia, nos dixémolo tamén, é dicir, todo o que eu estou dicindo aquí o levo a pleno. Son moi pobres, é dicir, estamos repartindo 34.000 euros en axudas e despois, pois, sabemos que Ribadumia é moi potente deportivamente, pero gracias, en parte non, casi todo, gracias ás directivas das entidades deportivas. Temos a sorte de ter en Ribadumia un club que ten o deportista con máis medallas internacionais de toda España no ano 24. É dicir, eso hai poucos concellos que poden decir, só un que somos nós, Ribadumia. Estamos repartindo 34.000 euros en axudas. Nós dixemos que había que incrementar esa partida, se nos dixo onde, bueno, pues, de onde se quitaban os cartos, pois se quitan, por exemplo, de pasar todas as luminarias a LED nas instalacións deportivas e o aforro que se xera dese cambio se revirta nas propias axudas. Concellos como Meaño, por exemplo, que son parecidos, están en torno tamén a 5.200 habitantes, están repartindo 80.000 euros en axudas a entidades deportivas. Xa o viñan facendo no ano 23. E despois que vamos moi tarde. Vimos do pleno pasado deste mes de febreiro de repartir o 15% restante. Tiña que estar repartido a totalidade en agosto do ano anterior, porque son o que repartimos este mes son axudas do ano 24. É dicir, xa estamos noutra temporada para os clubes. E na organización de eventos deportivos, desde o fútbol A7, desde, non sei, a edición de Mini BTT, etc., como valora este paquete? Bueno, en eventos deportivos, fai pouco deixouse caer o ciclocross, que era unha prova internacional, e xa se viña deixando caer o slalom, a BTT, deixáronse caer 4 probas. Unha delas foi a principio de ser David Castro sair como alcalde electo, onde el dixo que non podía asumir o coste dos 40.000 euros que lle valía esa prova deportiva. Bueno, nós creemos que hai que tentar de salvar e que non caiga, que non sigan caendo probas deportivas, como neste caso, pois, a última foi o ciclocross, o duatlón, o slalom, o BTT, caíron demasiadas probas deportivas. Quédanos, bueno, eido social, como estamos e que propón o Partido Socialista? Bueno, nós, en políticas sociais, por exemplo, levamos unha proposta a pleno para a mellora da eficiencia enerxética en vivendas, ao final trátase de facer política social tamén, e foi rexeitada polo equipo de goberno. Non damos crédito por qué, porque ni siquiera se nos dixo de maneira real cales eran os motivos polos que se votaban en contra dunha proposta que claramente beneficiaba ao conxunto da veciñanza de Ribadumia. Tamén levamos propostas programáticas como a creación dunha liña de transporte para maiores e dependentes ao Hospital do Salnés, que consideramos necesaria, que en algún momento durante o mandato temos que recuperar, pero tamén reclamamos cousas que xa se viñan falando, e incluso se chegaron a aprobar en pleno por unanimidade, como é o caso do transporte escolar no CRA de Ribadumia. Creemos que, aparte de que hai que cumprir os acordos plenarios, é algo que é absolutamente necesario. Moitas veces os pais, o incluyo, non rexeitamos levar os nenos ao CRA de Ribadumia porque non temos acceso ao comedor, ao plan madruga,
a conciliación familiar sabemos o importante que é hoxe en día. Absolutamente necesario facer políticas neste sentido, sobre todo cando hai un acordo plenario que debe ser cumprido. Modelo turístico. Bueno, modelo turístico apoiado pola Mancomunidade e agora pola nova o Goberno da Diputación, que no anterior era un exemplo con premios a nivel internacional e demais, e todos os concellos da provincia tiñamos o orgullo de estar apoiados por esa maneira de facer política, pois estamos perdendo un pouco de calidade. Eu creo que hai que recuperar zonas, aparte da ruta da Pedra da Auga, da ruta do Umia, que en algúns aspectos pois está deteriorada, como moitas outras cousas, como dixen antes dos viais. Hai que empezar a reclamar do Ministerio de Fomento, da Diputación de Pontevedra, da propia Diputación, pois, por exemplo, o Monte do Castro, que é unha xoia turística que podemos ter no futuro, que leva moitos anos paralizado. E as festas, Festa do Pan, Festa do Viño? A Festa do Pan debería ser declarada de interese turístico nacional. Hai que potenciala. Mira, en canto a festas, por exemplo, dase a curiosidade que non no anterior pleno, senón no pleno de novembro, creo que foi, sobraban cartos da partida inicial de 10.000 euros, e os cartos que sobraban, que xa estaban destinados para as festas, pois non se iban a reinvertir, non se iban a repartir. Entón foi unha proposta do Partido Socialista que sobraban 2.500 euros, pois hai que revertilos e reinvertilos, outra vez repartíndos entre todas as asociacións e festas que temos repartidas por todo o Concello. E a Festa do Viño que leva que onte ou hoxe o alcalde, o señor Castro, haya tido que ir ao xuzgado por unha denuncia, por un como se chama, por unha atracción ou por un tema turístico de implantación, non me sale agora o conto. Como valora isto? Por unha licencia, vamos. Por unha licencia, sí. Nos aí vamos a ser respetuosos, porque entendo que é un proceso que está no xulgado. Claro. Como dixen antes, parecenos moito máis grave as situacións que se produciron no tema do Pexón no seu día. É dicir, aí si houve denuncias de Seprona, de actuacións da APLU. Aquí, de momento, o Partido Socialista vai a esperar a resolución que haxe, saber coñecer un pouco máis polo miúdo como se licitou esa licencia, pero de momento vamos a respetar o proceso legal. O que sí teño que decir é que non por este caso en concreto, senón polo que se ven vivindo en Ribadumia nos últimos anos, estáse metendo a política demasiado no xulgado. É dicir, hai moitas denuncias entre traballadores, entre xente da corporación, pasados, estáse levando a política ao xulgado de máis do que tiña que ser. Ribadumia está sendo coñecida moitas veces por xuicios cando isto non fala ben do noso Concello. De momento non son moi graves, non? Os temas. Bueno, de momento... Digo. Depende para quen. Bueno, para algún pode ser que sí. Bueno, xa, non sei, con independencia da repercusión, creo. Xa digo, con este en concreto, pois de momento vamos a ser respetuosos, porque se trata dun error, non sabemos se é un error a nivel administrativo, non sabemos o que pasou no fondo, obviamente porque nós non temos o coñecemento do expediente, nin estamos no momento de ter. Como lle gustaría terminar este repaso da política municipal de Ribadumia por aquí, por Canarias Baixas? Bueno, nós somos unha formación, como dixemos ao principio, que date conta que nós, cando chegamos, eu máis o meu compañeiro Pepe Lede, chegamos no 2011 ao Partido Socialista. O Partido Socialista levaba 12 anos sin ter representación. Conseguimos facer dun partido que non tiña representación, facer alternativa de goberno. Gustaríame ser recordado como alternativa de goberno, sobre todo porque temos un equipo pois que é moi potente, moi competente e que estamos en claro crecemento, a pesar do que obviamente nos ocorreu pois fai un ano e pico. Pois lle agradecemos moito ao señor Mougán que haya compartido connosco esta reflexión e este análisis político do Concello e do municipio de Ribadumia. Hasta un vindeiro que sean. Moitas gracias, moi boa noite. Moitas gracias a vos e gracias por invitarme. Desde logo que estarei aquí outra ocasión se me invitades. Moitísimas gracias. Nos vamos a publicidade, dando os patrocinadores, volvemos e recibimos a Juan José Prego, portavoz do Partido Socialista no Concello de Lousame. Non o perdan hasta ahora mesmo.
Programa ofrecido por... Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois lle damos a boa noite e a benvida a Juan José Prego, portavoz do Partido Socialista no Concello de Lousame. Benvido, señor Prego, como estamos? Gracias, de momento estamos ben e gracias por la invitación. Bueno, todos esperando, estábamos comentando que estábamos esperando porque vostede colleu este cargo de portavoz, bueno, pois no mes de decembro, non? Sí. Sí. E entón, bueno, pois entre que había que axustar datas e había que deixarlle uns días e uns meses para que vostede, bueno, tomara corpo, formaba parte da corporación e ademais como número 2 da candidatura encabezada por Ana Domínguez, non? Sí. Claro. Entramos dentro do instantiño, pero antes, hoxe noticia ali ao lado. Sí. E ademais tócalle por parte doble porque todavía non sei se é un ex compañeiro ou todavía un compañeiro de partido. Non sei exactamente se ainda é un compañeiro de partido. Si vai ser un compañeiro personal igualmente. A relación que tiñamos vai seguir. A relación personal. Política, pois non sei se realmente o expulsarán do partido, se non, se... Bueno, nos estamos referindo a Outes, que acaba de celebrarse esta mañá, en este mediodía, unha moción de censura donde o tripartito perde a alcaldía e pasa a mans do Partido Popular apoiado por o compañeiro, un concelleiro socialista. Sí, o único que tiña. Bueno, eu non sei se... Eu non quixen falar neste caso con tono hasta que isto pase, porque a veces pois non che gusta falar destas cousas en quente, pero si me gustaría, pois personalmente, saber un pouco o motivo que o levou a esta decisión. Eu sabía que Tono estaba tendo desavenencias no Concello, si nos trasladou a algúns compañeiros que posiblemente deixara de formar parte do goberno de Outes, pero que nunca me imaginei que apoiara unha moción de censura do Partido Popular, e menos querendo formar parte dese goberno. Eu creo que Tono, ao meu entender, tiña máis poder deixando o goberno e manténdose na oposición, porque ao fin e ao cabo era a chave do goberno. Por eso. Pero, bueno, el pensou no así, é decisión totalmente dele.
repito, non sei que foi o que o levou a tomar esta decisión. Si sabíamos máis ou menos o entorno do PSOE, do Barbanza, sabíamos cal era a situación era bastante incómoda para él, pero nunca pensamos, ou eu polo menos nunca pensei que chegara a apoiar unha moción de censura a favor do Partido Popular. En fin, por unha cuestión de tempo, se presentan ano 23, maio do ano 23, nas eleccións municipais, encabeza a candidatura do PSOE de Lousame Ana Domínguez. Que pasou en decembro deste ano? Deixa Ana, renuncia a acta e... Non renunciou a acta. Renuncia a portavocía, perdón. Renuncia a portavocía, sigue sendo concelleira. Non sei se vai seguir moito tempo sendo concelleira ou non, pero por temas laborales e familiares ela non está traballando ahora mesmo aquí. E claro, era incómodo e complicado a hora de debatir un pleno cousas concretas do Concello, debatilas elas cando ela non se encontraba aquí. Entonces ela decideu que era mellor deixar a portavocía e eu, como número 2, asumín o cargo da portavocía. Como lle cambia o papel, o traballo, digamos que a responsabilidade política dende decembro do ano pasado a vostede? Vamos a ver, eu a responsabilidade política xa tiña desde había uns meses, porque Ana xa estaba traballando fora. Entonces eu non era o portavoz, pero si era o número 2 e o secretario xeral. Asumía. Son o secretario xeral tamén da agrupación, entonces esa responsabilidade pois xa tiña. De feito, en varios plenos, cando a Ana non podía vir, pois eu facía de portavoz. Entón non é que a min me cambiara demasiado... Ni máis traballo, ni tal, xa máis ou menos xa estaba entrenado. Por decirlo de algún xeito. Refrescamos de datos á audiencia para entender un pouquiño isto e poñerllos na memoria. Lousame, 3.200 habitantes, máis ou menos. Partido Popular, 6 concelleiros, alcaldesa Teresa Villaverde, maioría absoluta, Partido Socialista 4 e BNG 1 concelleiro. 6-5, verdad? Sí. Que balance fai da xestión da señora Villaverde? Estamos casi a mitad da legislatura. O balance que fago xa non é un balance destes 2 anos, xa é un balance de... Ela leva máis anos de alcaldesa. Sí, incluso antes de estar ela, cando estuvo outro alcalde do Partido Popular, Lousame está sumido nun estancamento. Lousame non vai para atrás, pero tampouco non vai para adiante. Hai concellos que son veciños, donde si ves unha prosperidade en comunicacións, en infraestructuras, e Lousame sigue... Eu creo que houve unha xestión bastante... con moita falta de planificación. Entonces, sempre se basou a prosperidade do Concello en varias zonas do Concello e deixando outras zonas do Concello un pouco apartadas. Entonces, claro, agora cando queres igualar todo, é moi complicado, é moi complexo. Porque se queres igualar unhas parroquias con outras, estás abandonando as que non tiñas abandonadas. Entonces, eu califico de xestión hipotecada, porque agora mesmo pois encontrámonos nesa situación de aldeas que con falta de servicios básicos, como pode ser o saneamento, como pode ser transporte, como pode ser un montón de servicios básicos que nun sitios os hai e noutros non. Entonces, claro, para os veciños de Lousame, pois, é complicado. Que porcentaxe podería, se ten algún dato, pode haber un porcentaxe, un 20, un 30% que non teña acceso, máis? Vamos a ver, porcentaxes, como porcentaxes, eu podo che dar casos... Unha estimación. Podo che dar casos concretos. Hai unha parroquia que é de San Xusto, onde ten saneamento só unha aldea. Hai outras aldeas onde se fixo saneamento e se deixaron casas sin poñer ese saneamento cando se fixo a rede
a rede de saneamento, volvo a repetir, por unha falta de planificación, porque a veces pois todos sabemos o que son as obras e hai veces pois que é imposible, pero hai outras veces que non é imposible, simplemente hai que ter un pouco de voluntad e de planificación cando se fan as obras. Entonces, pois pode dicir que a parroquia de San Xusto prácticamente está sin saneamento, só hai unha aldea con saneamento, a aldea de Fruime pois ten dúas aldeas sin el, a parroquia de Lousame hai dúas aldeas que non teño rematado o saneamento, porque eu chamo ya rematado o saneamento cando se concluíron todas as casas, enténdese todas as casas que xa estaban feitas cando se fixo esa rede. Entonces é complicado, é unha situación que para os veciños é máis sabendo a contestación da nosa alcaldesa no último pleno. No último pleno preguntouse en rogos e preguntas por unha aldea, como pode ser que é a Filgueira, onde faltan 3 casas polo saneamento, e díxosenos no pleno, non é que o inventeu, o pleno está aí para que non queira ver, perdón, que, bueno, por grupos de 2 ou 3 casas, se o coste iba a ser moi grande, que non valía a pena poñerlle o saneamento. Que o Concello daríalle un servicio de, cando viñera o camión vaciar as fosas sépticas do Concello, que se vaciarían as fosas sépticas desas casas. Eu creo que non é unha solución, porque se ti tes unha casa a 50 metros de outra casa, e esa casa si ten un servicio e ti non o tes, eu creo que de feito esa resposta sorprendeu-nos a todos. A min particularmente sorprendeu-me. Cal é a situación económica do Concello, orzamentos para este ano, como están, xa están aprobados para este ano 25? No, de momento os orzamentos non están aprobados este 2025, non sei xusto a cantidade deste ano, a cantidade do ano pasado foron 3,5 millóns de euros aproximadamente. E, bueno, económicamente, pois é un Concello que está, hai que dicirlo, está saneado, pero cando faz unhas políticas tan conservadoras, pois é normal que estea saneado, porque se ti estás mirando só a económica, non o ben dos veciños, pois o normal é que os cartos che dean sempre. Entonces, si hai que decir que é un Concello saneado. Non digo que sea un Concello con superávit, pero si saneado. Para o resto de veciños e ademais para o resto da audiencia de Canarias Baixas, como pode ser Pontevedra, Marín ou Caldas ou Sanxenxo, non sei, que non coñezan o Concello de Lousame, podemos decir que Lousame é un Concello eminentemente agrícola e gandeiro, non? Sí. A súa principal actividade económica sería esa, non? Sí. Lousame é un Concello rural, totalmente, é o único... Ten moi pouco núcleo. Claro. Núcleos ten moitos, pero moi dispersos. Digo urbano. Sí. No, urbano, como núcleo urbano grande non ten ningún. Por eso. Entonces, a única fonte económica que hai no Concello é a gandeiría. E como está este sector? Gandeiría? Este sector, ahora mismo, Lousame, aunque sea rural, non é demasiado propicio para a gandeiría de hoxe en día, porque son grandes. Requiren moitas explotacións moi grandes, entonces non hai terreos para eso. Que pasa? Que esta xente, como pois o resto dos veciños pois non están traballando, por exemplo, as fincas, pois arréndanas. Entonces, pois sí, dentro do que cabe, vai, dentro do malo que ten o sector gandeiro, pois van tirando. Sí. E o Concello que pode facer, que está facendo para axudar a través de solicitar concentracións parcelarias, a través de facilitar infraestructuras? No, concentracións parcelarias, Lousame está coberto de concentracións parcelarias. O que pasa é que, volvo a repetir, son parcelas, pero pequenas. Entonces, si necesitábamos unha concentración parcelaria, pero de forestal, dos montes, donde a mellor, pois, algúns montes que valeran, pois, podíanse dedicar á gandeiría tamén, pero o Concello de Lousame, pois, non
non está facendo nada por esa concentración parcelaria. Facemos repaso, camiños, pistas, acceso para os veciños. Ao ser canto máis aldea, menos núcleo, máis complicado, pero como está? Fágame unha valoración para que poidamos ter unha foto. Nos, fai uns meses, nos presentamos por urxencia unha moción para facer un plan de mellora para os núcleos. A señora alcaldesa díxonos que non aceptaba a urxencia desa moción porque xa había un plan de mellora desde o 2013. Pero resulta que, sin ir máis lonxe, onte, na televisión autonómica, na televisión pública autonómica, sale unha noticia dun núcleo en Tállara, donde non pasan nin os coches fúnebres, nin ambulancias, e, evidentemente, moito menos camións de bombeiros. E non é ese núcleo solo, hai un montón de núcleos. Eu comprendo que no rural anchear é complicado, pero si, bueno, pois, neste caso hai unha voluntad por parte dos veciños de ceder muros, de ceder das súas fincas, incluso hai un veciño que está disposto a que lle tiren parte do seu garaxe para anchear. Pero seguimos sin poder pasar. Non só nesa aldea, sino hai varias aldeas onde o servicio para chegar é moi complicado. De feito, eu hai un mes aproximadamente fun a outra aldea donde se me dixo, bueno, eu fun a raíz dun derrumbe dun talud, e a persona que me chamou dixo que o caso dunha ambulancia, a nai estuvo mal e a ambulancia non dou chegado, tuveron que, decíame, complicado, iban os sanitarios con ela na camilla, un día de chuvia, eu tiña que andar co paraguas para que non se... Entonces, claro, donde hai sitios para ampliar, Que tal é a xestión das administracións superiores, a Diputación da Coruña e a Xunta de Galicia con respecto a solucionar este tipo de infraestructuras dende o punto de vista da xestión? Eu que lle pido a valoración da xestión do Concello para con estas administracións. O POS ou... Sí, o Concello dedicou parte do POS a gasto corrente para precisamente 100.000 euros para estes casos. Pero 100.000 euros, evidentemente, para estes casos non chegan prácticamente a nada. E por parte da Xunta si se humanizou este ano pasado polo Plan Urbe unha aldea, sí, cun valor de 200 e pico mil euros. Por parte da Diputación, a Diputación incrementou a inversión este ano en 236.000 euros con respecto ao ano pasado, pero realmente non vemos ese incremento en obras que se aprobaron, non se ven ese incremento. Eu son dos que digo que todas as obras son necesarias, pero non todas son prioritarias. Hai obras que son máis prioritarias que outras, neste caso falamos deste núcleo onde non pasan as ambulancias. Bueno, e dende un concello así, e dende este concello, que lóxicamente ten estas características, que se está facendo e como valora vostede o plan de, digamos que podíamos chamar turístico, non? Para fortalecer a través tanto da Ría da Estrela, vale? Que presidía esta asociación de concellos a actual alcaldesa e que agora preside o alcalde de Noia, o señor Freire. Como axuda isto e como axuda incluso a mina de San Fins, con esa aula, con esa recuperación de posta en valor, etc. Esa pregunta é unha pregunta bastante interesante, porque xa que falas de San Fins, eu teño unhas imaxes unhas fotos dun deterioro total do entorno,
unhas barandillas que están rotas, fochancas ao lado do río, un abandono bastante preocupante. Pero de ahora, de recientes? Sí, deste último ano. O das barandillas xa viña de hai tempo, pero ca climatoloxía pois empeorou, e a min eso pareceme bastante triste, porque de feito fai pouco veu a nosa casa unha visita dunha familiar onde non é que se criara aquí, pero ela vive en Ferrol, pero viña moito aquí e viveu moito o tema de San Fins cando San Fins estaba en auxe, non? Duplicaba a población, non? Sí, claro. Entonces saleu bastante desolada dali, vendo que hai. Tiñamos un restaurante ali que estaba funcionando moi ben, non sei que pasa co restaurante, as subastas quedan sempre desertas, evidentemente o restaurante cada vez estáse deteriorando, o material do restaurante estáse deteriorando máis ou non haber actividade. Entonces o mismo pasa, por exemplo, con Toxo Soutos. Toxo Soutos ten unha falta de tomar medidas sobre barandas, sobre o camiño, sobre todo que a verdade é que temos dous enclaves turísticos que tiñan que ser moi importantes incluso para a comarca, porque en San Fins podíase facer un turismo mineiro como se está facendo en Asturias e por aí, que funciona moi ben. Pero hai axudas superiores para poder recuperar todas esas zonas, todas esas naves, ou parte das naves, parte dos muiños que estaban aí, incluso da fábrica de papel, non? Claro, pero aparte o problema xa non é só eso, o problema xa é o mantemento. Cando ti tes algo que está preparado, como foi o entorno de San Fins, como foi o mosteiro de Toxo Soutos, e o ves agora, cunha falta de mantemento, a xente pois non lle chama a vir aí. Entonces é algo que Lousame debía de explotar. Independentemente de que esteamos ou non esteamos na Ría da Estrela, é algo que tiñamos que manter, tiñamos que ter ao día sempre, porque podía haber moitísimas máis visitas a San Fins, a Toxo Soutos, Como andan de sendas e de promoción de festas, promoción de posta en valor do patrimonio cultural do rural, precisamente, que cada vez ten máis forza? As sendas, eu recoñezo que as sendas é complicado telas ao día, porque son sendas... Bueno, porque estamos no inverno. Claro, é máis por tema de vegetación, por tema de limpieza, eu sei que é moi complicado que as sendas estean sempre ben, pero si temos unhas sendas e temos un patrimonio natural moi bonito que outros concellos, se veñen aí xente de outros concellos aquí a pasear, a ver o río e a descubrir un entorno tan importante no seu tempo como foi o wolframio e o estaño, a extracción. É que hai que darse conta que San Fins non é solo, eu digo que en Lousame San Fins non é solo unha mina, é algo cultural e histórico para Lousame. A xente de Lousame vive a mina, vive o que é, asocia a mina a algo histórico, algo que o que non tuvo pais, tuvo avós ou tuvo alguén traballando aí. E claro, si se merecía que eso estuvera en perfecto estado e que se fixera algo, pois, por exemplo, no verán, facer algún tipo de celebración ali. Como están? Como fai o Concello? Que festas destacaría vostede? Ten un minutiño para vender e para que vayamos os de Osalnés e Pontevedra a Lousame. Cales son eses momentos ou esas festas? Non sei se o Entroido. Que tal é ali? Ten forza ou non? Pero organizado polo Concello? Sí, claro, bueno, e polos veciños, e polas aldeas, polas comisións de festas, polo que sea. O Entroido podíase vivir, darlle máis auxe, pero, bueno, pois é algo que xa ten o Concello, organiza o Entroido, e organiza no pabillón
no pabillón Pilar Barreiro todos os anos un desfile de disfraces para rapaces, bueno, neso pois, é algo digno de ver tamén. Bueno. Despois festas veciñais, pois, home, como non, eu teño que falar da festa de San Cristóbal, porque é a miña, non? Entonces, é a mellor de todas, non? Para min sí, para outros non, pero para min sí. Está tamén situada nun sitio moi enxebre, rodeado de sobreiras, unhas sardiñadas no verán. Despois está a festa de San Roquiño, que é conocida na zona, na comarca, porque prácticamente é unha semana inteira de verbenas, de sesión vermú, as festas. Bueno. Cada vez somos menos, porque agora retomaron os de Fruime tamén outra vez a festa, porque despois da pandemia, pois para os veciños foi moi complicado seguir cas festas. Sobrevivimos algúns, pero, bueno, eso é algo que sí podíamos fomentar tamén esas festas. Bueno, señor Prego, chegamos ao final deste viaxe, pero ten a última oportunidade para dicir o que vostede queira, remarcar algo do que dixo ou do que eu non lle preguntín hoxe. Con que lle gustaría rematar esta cita hoxe? A min gustaríame que Lousame pelexara. Hai dúas cousas que está moi... que Lousame necesita moito, como é chan industrial, porque Lousame volvemos outra vez atrás. Hai demanda, tiña preparada, pero foise o noso tempo. Hai demanda? Evidentemente, houve demanda, pero non haber polígono industrial, pois ahora mismo... Se van ao lado. Claro. Era o momento agora de aproveitar eso, porque Boiro, por exemplo, vai ampliar o polígono, están sin parcelas, Rianxo está sin parcelas, Noia está sin parcelas, era o momento. Agora era o momento de que a Xunta se mollara e fixeron un polígono. Hai anos vendéronos que se iban facer 2 polígonos, hai anos, pero ao final foi toda unha cortina de fume. Entonces, pois necesitábamos un polígono industrial, polo menos, porque Lousame está enclavada nunha situación comunicativa por vías que facilita moito esa salida dos polígonos, porque temos o corredor para Santiago, onde ese corredor nos comunica con todo Galicia, non? Na zona do Barbanza, pois, tamén está bastante céntrico para calquera do Barbanza que queira asentarse aí, e despois para os mismos mozos de emprendedores de Lousame, porque ahora mismo un emprendedor de Lousame que queira montar un taller non pode, non ten onde. Aunque teña a finca, ou ten que facer unha vivienda, ou senón non pode montar o taller. Entonces a xente, pois, está seguindo para outros sitios, evidentemente. Pois lle agradecemos moitísimo, señor Prego, que se haya acercado xa hasta aquí, hasta Ribadumia, e compartido este tempo connosco e cos veciños de Lousame. Moi ben, moitas gracias. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias, moi boa noite. Gracias. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos, co señor Prego, portavoz do Partido Socialista no Concello de Lousame, co señor Mougán, Javier Mougán, portavoz tamén do Partido Socialista no Concello de Ribadumia, e con José Flores, xerente da área sanitaria Pontevedra e o Salnés. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aquí, moi boa noite. Hasta a semana que ven, saúdos, gracias a Dios. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante.
Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo.